medieval que pues, prácticamente ya desapareceu de tradizado, ela continuou viva até pues, os primeiros anos do século XX e é certo que é un instrumento impresionante, Tom Pancho. Bueno, boa noite. Quería decir que é un grande prazer saber que vocês comprenden a língua que estou falando. Bueno, este instrumento, como ben decía Carlos, a súa origen é moi, moi antiga. De feito, era utilizado para interpretar as cantigas medievais. En moitos casos, por exemplo, por reis como Alfonso X ou o portugués Dom Dinis, cosa que era moi loable, porque eran reis que amaban a arte e a cultura, cosa que agora... é un instrumento, a fanfona, que é de corda, está friccionado por unha roda activada por esta manivela, e ten cordas de acompañamiento, bordóns, e cordas cantoras ou cantantes que son as que fagan melodía, non? Entón, as que fagan melodía están... funcionan unhas pezas que se chaman espadelas na altura da nota que se quere dar, non? Vosé sabe que na Idade Media se dicía que os tocadores de zanfona pasaban a mitade da súa vida afinando, a outra mitade tocando desafinados. Pasan na gaita tamén, instrumentos moito delicados. Pancho nos vai contar un romance do Gaiferos, un romance que fala da historia dun romeiro, dun peregrino a Santiago de Compostela. E despois desa canção, unha melodía recollida polo rei Alfonso X o Sabio, que Pancho mencionou, que era o avó de Dom Dinis. Este era un rei, o rei de Castela, que facía as leis en castellano, en español actual, e, en cambio, as canxóis as facía en galego, como brasileiro, hoxe, non? Impresionante. Música medieval do século XIII. Don Pancho.